Moi boas tardes a todos e a todas. Como é lógico, nunha situación como a que estamos vivindo, na que nos están impoñendo pagar unha débeda que nin nos xeramos nin nos corresponde asumir, os sectores que máis van ver afectados son os que xa antes eran os máis desfavorecidos. A mocidade, as mulleres, o estudantado e aqueles traballos que en xeral non requiren cualificación específica, como os do sector servizos, o telemarketing do que eu proveño ou as empregadas do fogar. Aínda que existen consecuencias específicas dirixidas a determinados sectores, non nos podemos olvidar que as agresións son contra toda a clase traballadora no seu conxunto, pero debemos deternos nestas graves consecuencias para comprender o importante da situación. É fundamental que reflexionemos nisto, porque eles intentan fragmentarnos, intentan fragmentar a unidade da clase traballadora, tratándonos de distinta maneira e nós non podemos caer na súa trampa. Hoxe temos por riba da mesa un paquete de contrarreformas que supoñen un retroceso gravísimo nas nosas condicións laborais e de vida. Estáse fomentando entre as traballadoras e os traballadores a competitividade, o medo, a inestabilidade, e non é para menos, porque está en xogo o seu traballo. Se non teñen cartos, non poden vivir. O contexto axuda, estánse regalando EREs, despidos individuais, se caemos enfermos, corremos o risco de perder o traballo, en fin, unha chea de regresións sociais que nos deben facer reflexionar, canto menos sobre a natureza deste sistema. E isto non é todo, porque, como dicía, hai reformas especialmente pensadas para a mocidade. Se somos estudantes, imos percibir un plano de estudios en constante cambio, o avance na privatización do ensino público en todos os seus tramos, unha universidade cada vez máis inaccesible que se está adaptando ao Plan Boloña a custe do que sexa necesario. Carecemos aínda dunha rede pública de transportes e de aloxamento e aínda non se garante, en definitiva, o acceso para todos e para todas á universidade. Se algún día chegamos a acceder a un posto de traballo, que pode ser antes, durante ou despois da universidade, e nos queremos independizar, comezar unha vida na que nos poidamos soster por nós mesmas, imos comprobar que é prácticamente imposible. É imposible porque nos imos situar nun panorama onde as cifras de paro juvenil son históricas, onde o primeiro que fixo o PP cando chegou ao goberno foi retirarnos a axuda de emancipación, onde fabrican para nós contratos especiais nos que imos cobrar unha miseria, onde imos ser máis explotados que nunca e onde o patrón poderá prescindir de nós cando lle dé a gana, de xeito totalmente gratuito. Igual é o momento de que nos preguntemos se este ou non é o camiño cara a servidume. Gustaríame tamén facer fincapé no último regalo que deixou o PSOE a fin da súa legislatura, porque me parece que é unha das medidas máis lesivas para as mozas e mozos galegos, o famoso contrato de aprendiz. Con este contrato, por moito que o vendan e o disfracen de relación non laboral, vaiselle permitir ao empresario ter mozos e mozas traballando, sustituindo un posto coberto cun contrato ordinario a cambio de 426 euros. Mais ou menos o prezo medio da vivenda de alugar na nosa cidade, e sen ningún dereito, nin paro, vacacións, nin convenio, nin nada. En resumo, o que se pretende facer con todos estes ataques é degradar inda máis as nosas condicións laborais, sustituir a man de obra experimentada e con dereitos adquiridos a través das longas loitas ao cabo de moitísimos anos por man de obra juvenil, precarizada e sumisa, espremer ao máximo a nosa forza de traballo, abaratando os nosos salarios para conservar a taxa de beneficio para o capital. Se chegamos a esta situación non foi porque, como din eles, viviramos por riba das nosas posibilidades. Foi porque se apropiaron do produto do noso traballo e aquela suposta villa que pingaba devagar toda a riqueza pechouse de repente. O capitalismo quitou a carauta e mostrouse tal e como é, un sistema baseado na avaricia sen límite que nunca nada vai facer por nós. É un momento de buscar sistemas alternativos, unha economía planificada, distributiva, xusta e eficaz, porque nada imos poder agardar destes gobernos que lle están dando subsidio do parado ao empresario
para que o contrate, mentre hai parados de longa duración perfectamente cualificados sen ningún tipo de ingreso. E se afondamos, por que darlle un premio a unha empresa que precisa man de obra? Que tipo de medidas son esas? A quen benefician? Este é un exemplo moi claro de que a finalidade é a de afortalar o proceso de transferencia das rendas do traballo ás rendas do capital, quitarlle os cargos aos pobres para dárllelos aos ricos. En definitiva, trátase dunha cuestión de xustiza de clase. O capital fronte á clase traballadora. Os empresarios están moi ben organizados. Xa se imparten cursos de como aplicar a reforma laboral. Digo eu que nós teremos que facer o propio. Teremos que organizarnos, entrar en dinámicas de activismo social, sindical, cultural e político. Temos que loitar contra o descrédito generalizado, porque hoxe compre máis que nunca xerar estruturas de contrapoder que comecen a poñer contra as cordas o capital. Un obxectivo para o que vai encamiñado o sindicalismo nacionalista de clase que representamos todos e todas, que representa a FIGA. As mozas e os mozos galegos non nos queda máis remedio que facer folga, porque temos a firme vontade de mudar as cousas, de aportar o noso grande area a un proceso que a nivel internacional teremos que levar irremediablemente a construir un novo sistema ao servizo da clase traballadora, que presos somos quen creamos a riqueza. Solidaridade, xustiza, traballo e adiante coa folga xeral.